Bénega cree que é evidente que a crise económica está servindo de coartada para que o PP e a dereita económica cambien o modelo. Apostan claramente por precarizar a sanidade e a educación pública para permitir o avance da sanidade e da educación privada. Este é o diseño de fondo e, insisto, a crise económica simplemente o pretexto é a coartada para aplicar este cambio de modelo. Ao mesmo tempo que se pretende intentar convencer a sociedade de que os recortes en educación e en ensino son inexorables pola actual situación económica, estamos vendo como se destinan miles de millóns de euros de recursos públicos, de recursos de todos, a sanear a banca privada. Ao mesmo tempo que hai esa operación de inxectar miles de millóns de euros de recursos de todos a banca privada, apróbanse recortes de 10.000 millóns de euros en educación e en sanidade. Cando todos os indicadores demostran que aqueles estados e aqueles países que apostan por unha boa sanidade pública, por unha boa educación pública, son os máis resistentes á crise, son os que están remontando mellor a crise, porque o gasto público e en particular o gasto social, que é imprescindível para asegurar a cohesión social, contribúe ademais á reactivación da economía. Por lo tanto, para o BNG, as persoas están por diante dos mercados. As prioridades das políticas públicas debe de ser atender as persoas antes que os mercados, porque desinvertir en educación, desinvertir en sanidade é desinvertir nas persoas, o principal activo que ten todo o país. Hoxe mesmo víamos nunha rolda, nun periódico, unha entrevista co señor Feijó, na que nos pretendía convencer de que é imprescindible introducir recortes de gastos no ensino e na sanidade, tendo en conta o actual contexto de crise económica. Pero eu quero lembrar que o Estado español ten a presión fiscal máis baixa sobre as rendas altas de toda Europa, que o volumen de fraude fiscal no Estado español é auténticamente escandaloso, mentre o PP aproba anistías fiscais para os defraudadores. O mellor xeito de asegurar a sostenibilidade do ensino público, da sanidade pública, para evitar que teñan que pagar por servizos sanitarios básicos os nosos maiores, os enfermos, os sectores máis débiles da sociedade, é unha reforma fiscal que eleve a presión fiscal sobre as rentas altas e combata o extraordinario volumen de fraude fiscal. Estamos nesta manifestación, unha manifestación cidadá unitaria de toda a sociedade galega contra as privatizacións, contra os recortes que están cambiando o modelo sanitario. Todos dotámonos dun modelo sanitario con un dereito á saúde e o que está sucedendo é que están cambiando radicalmente o modelo para favorecer os de sempre, para favorecer o negocio. Estamos en contra deso e aquí esta é a resposta cidadá que damos hoxe e que imos continuar hasta conseguir que dean a volta atrás a todo o feito hasta agora.